Nesta terra que fai testamento, que acolle os lamentos e anima a olvidar, infectada de sangue usureiro, caciques modernos, mecenas do mal. Vivo dentro dun monte de area tinguido de brea que non limpa o mal, ca esperanza de tomar alento pra ver o momento de nos libertar. Mais aínda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que nos queren calar. Compañeiras nos soños, con nosos recursos, coa nosa enerxía, e son os que deciden nesas subastas extrañas e oscuras que todos sufrimos a que precio temos que pagar todos e todas esa enerxía que nos din que é verde. Estamos aquí con todos os alcaldes, con todas as alcaldesas, con representantes de asociacións veciñais, plataformas, colectivos. Toda a Serra da Groba, todo o sur de Pontevedra está en contra do Albariño e todos e todas estamos en contra dos tres actividades aparentemente distintas, pero as tres de Acciona. O verbo ten que ser unánime. Acciona fora da Groba. Fora! A Groba non se toca. Bravo! mais aínda seguimos aquí a aturar tempestades de sal, resistindo a violencia de mans desas serpes e cans que